Ben, bos días a todos. Antes de nada quería decir que, bueno, no cartaz pon Lucía co portavoz de Marea Carballiño, pero como o que eu de verdade no que levo traballando e o que mellor me define é o movemento estudantil. Así que o que pensei foi falar das problemáticas ás que estamos sometidas toda a mocidade galega día a día o que representa En Marea para dotarnos a nós, a mocidade galega, dun futuro digno na nosa terra. E non é algo que creo que opine eu soa, eu creo que é algo do que estamos de acordo todas nós. O xoves mesmo estive no acto de inauguración de campaña en Lugo e o que ali observei foi ilusión. E eu tamén me contaxei dela, porque vin de preto ese país xusto do que levamos a falar todas nós. Un país xusto no que, cando rematara de estudar alí, non me vira obrigada a escoller entre un avión, un barco ou un tren, porque na tan agredida provincia de Ourense vense obrigadas a marchar todos os días 30 persoas na procura dunha oportunidade laboral, porque aí sí que somos número 1. Eso sí, se conseguía rematar de estudar, porque nas condicións na que o PP somete o estudantado, con carentes bolsas de estudo ou sen gratuidade dos libros, por exemplo, fan co que para eles é o ensino público, para moitas de nós sexa algo que non nos podemos permitir. Un país xusto no que non recorten os nosos dereitos a golpe de decreto. Véxase LOMCE, Plan Boloña, Decreto 3+2. Necesitamos un modelo educativo adaptado á realidade galega e, sobre todo, cheo das fillas e fillos da clase traballadora. No que a precariedade non fose a orde de día nas nosas aulas e que, cando saiamos destas, non teñamos que enfrontarnos a unha taxa de desemprego juvenil superior ao 50%. As mesmas aulas das nosas universidades na que non teñan espazo profesores machistas como Luciano Méndez ou o homófobo Domingo Neira. Todas elas agresións contra as que nos rebelamos e acto seguido fomos represaliadas. Ao igual que o candidato Luís Villares, aquí presente, voume permitir dicir un segredo, a voces. Son muller. Pois ben, por pertencer ao sexo oprimido vexo como cada día nos asasinan, situando en 13 o número de mulleres que morreron ano pasado en Galicia nas mans do patriarcado. Mulleres que, por suposto, pasaron de longo a un goberno que fai anos desconectou da realidade do pobo galego e que conta coa complicidade dos medios de comunicación. Do mesmo xeito, as mulleres ficamos desamparadas por un goberno cando temos as pensións e os salarios máis baixos, ou cando lideramos as taxas de pobreza, paro e un amplo etcétera da marxinalidade social. Cun goberno que o único que espera de nós é que poidamos ofrecer sexo para poder acadar un traballo. E Baltar, que agora mesmo está na Praza Maior, espero que me escoita, que sepa que non estamos dispostas. Do mesmo xeito, as mulleres ficamos desamparadas por un goberno cando temos as pensións e os salarios máis baixos ou cando lideramos as taxas de pobreza, paro. Podería seguir falando de moitos máis ataques aos que a mocidade galega se ven condenada, pero prefiro que as nosas candidatas falen das medidas concretas, das que sei que non temos, para que poidamos berrar cando saian elixidas, como diría Cabanillas no seu poema En pé, que a nosa terra é nosa. Verso que lle serviu a Castelao para facer unha das súas imaxes máis famosas e que creo que nos debe de servir a nós para que teñamos claro o que se está a xogar este 25 de setembro, que é a posibilidade de estar preto dun autogoberno para Galicia, no que gracias a isto se melloren as condicións da nosa clase traballadora e, por ende, os nosos sectores productivos. Agora xa vos deixo con alguén que, co seu nome xa se presenta só, Xosé Manuel Beiras, un dos máximos representantes da Unidade Popular e o arriedismo galego de esquerdas.
ao que lle seguirán despois as cabezas de lista da nosa provincia de Ourense, esa lista que tanto lle molesta ao Partido Popular, nunha das súas expresións máis agresivas, o baltarismo, onde están David de Manzaneda, unha persoa que representa toda esa tradición da que nos nutrimos en Marea, que son as experiencias das mareas municipalistas, e ademais é un exemplo de que cando nós gobernamos somos bons xestores, porque só hai que poñer as institucións ao servicio da xente. Logo seguirálle Ánxeles Cuña, unha persoa que bebeu de todo o panorama cultural galego, especialmente do teatro, e onde puido ter conta de como este foi esquecido polo Partido Popular. E finalmente xa o noso candidato á presidencia, Luís Villares, cuxa traxectoria no eido político, dende o Tribunal da Fonsagrada ao Tribunal Superior de Xustiza, fan del un home que é coñecedor de todas as problemáticas da xente do común. Polo tanto, un candidato coñecedor da realidade galega. Bos días. Cando Pondal escribiu aquelo de experta do teu sono fogar de Breogán, non sei se estaría inconscientemente pensando en min, porque polas mañás cóstame moitísimo despertar do meu sono. Confío en que vos me axudedes a despertar definitivamente. Teño un millón ritmo vesperal e menos mal que en vez de Aurora, é menos mal que a miña compañera se chama Aurora, porque me pode axudar bastante. Mirade, acabamos de tomar un café aí na Praza do Concello e estaba toda a mafia do Partido Podre. O núcleo máis podre de todo o Partido Podre está precisamente na Diputación de Ourense. É unha infamia. É unha vergoña nacional, é unha vergoña para todo o pobo galego. Que personaxes que cheran que apestan como eses aínda non esteñan inhabilitados de por vida para exercer a política. Se houvese xustiza, se houvese unhas regras que se aplicasen en base aos principios constitucionais que hoxe prácticamente están abolidos, porque é unha Constitución que nos pasan sempre por os fuciños, pero que o Partido Popular na última legislatura validou de contido, especialmente no título primeiro, que é o que trata dos dereitos e as obrigas dos cidadáns, convertíndonos en súditos. Se iso estuvese realmente vixente, e se as maiorías nas Cortes e as maiorías no Parlamento de Galiza legislasen e investisen gobernos que gobernasen para a maioría social, cheirentos así non podían estar ni siquiera presentes na política, nin poderían andar por unha praza porque os correrían a cantazos. E nós temos que tomar en conta eso para metafóricamente correlos a cantazos, pero cos votos. Nós somos a infantería cívica, aquelo que os revolucionarios franceses crearon, que era o exército dos cidadáns, para que non fosen exércitos mercenarios dos poderes despóticos, que eran desalmados e que mataban por diñeiro. A obriga aos cidadáns de defender a súa nación, o seu país, a súa xente. Chamábase Garda Nacional. En principio estaba pensado só para defender a xente. E nós somos a infantería desa Garda Nacional, pero que utilizamos simplemente a voz, a palabra e o voto. En condicións adversas, porque eles marcan a regra de xogo, fannos xogar sempre no territorio do adversario, convocan cando lle espeta, e cando non están electos como goberno en funcións que están no nivel de Estado, di que ni siquiera teñen o descaro de dicir que non teñen ni siquiera que comparecer ante as Cortes. Ou seña, a Soraya Santa María esta, Sáez, ou como se chame, que seica sabe de dereito, dixo aínda antonte que non tiña que obedecer polo escándalo do Soria, nin o ministro, porque un goberno en funcións non ten por que dar contas aos portos. Por tanto, está dicindo que están exercendo unha ditadura. E exerceron dende que chegaron ao poder hai 4 anos e medio, vai para 5.
exerceron utilizando unha maioría absoluta como partido único. Hai 80 anos, máis ou menos, nos anos 30, nun contexto de crise social e económica análogo ao que estamos padecendo agora en todo o mundo, e moi especialmente na periferia do sistema, por tanto, na Europa Sur e dentro da Península Ibérica, nesta periferia, nesta especie de colonia interior que somos Galiza, e se nos vai, pois nesa época foi o ascenso dos fascismos explícitos. Agora estamos padecendo o ascenso dos fascismos disfrazados. E os nazis nunca se recordan unha cousa, con Hitler a cabeza. Chegaron ao poder por sufragio universal. Non foi un golpe de Estado. Foi a demagoxia, o control dos medios, o infundio sistemático, a descalificación da xente de ben, a que permitiu que nun contexto de pobreza, de paro e de miseria, ese partido gañase eleccións. Temos que ter isto en conta porque nós temos que utilizar a nosa forza, que é a palabra, a persuasión, a convicción, frente a auténticas divisións Panzer. As divisións Panzer que están na burbuja mediática, as divisións Panzer que está na fábrica de estupefaciente que está instalada no poder central do Estado e tamén no poder de San Caetano. Ese poder exercido contra todas e todos nós. E, por lo tanto, este é un combate político, pero que ten como núcleo un combate ético e moral. Temos a un disque presidente da Xunta que se chama Núñez, verdad? Naceu nos Peares. Sabedes moito mellor que a min que os Peares están na confluencia do Silcomiño e, a vez, parece que está xusto nun recanto onde confluen 3 provincias. Por lo menos Lugo e Ourense, sí, verdad? Eu coido que esa é a razón porque ele non sabe onde é. Núñez non é Núñez Feijóo, Núñez é Núñez dos Peares. Ou, se me permitides corrixir este lapsus que acabo de ter, é Núñez de los Peares. Como Paco Vázquez e Vasco Vázquez de La Coruña. É unha persona absolutamente indecente, unha persona desalmada, alguén que tendo as responsabilidades que teñen ele a nivel de Estado, coas vítimas da catástrofe de Angrois, dun ferrocarril, que foi unha mentira que puñan alta velocidade cando non era alta velocidade, que non estaban as señalizacións adecuadas, que buscaron un chivo expiatorio que se chamaba un maquinista, que era simplemente un profesional que pudo ter un despiste. Esa xente que non atendeu para nada os dereitos dos familiares das vítimas mortais que sobreviviron, que se negou sistemáticamente no Parlamento de Galicia a nosas peticións de toda a oposición de constituir unha comisión de investigación, que deixaron a investigación aos mesmos que eran responsables políticos da catástrofe, que aínda na víspera das eleccións á presidencia do Congreso, despois das últimas eleccións ás Cortes, Ana Pastor, aínda ministra en funcións desa materia, deixou plantada a comisión de afectados e agora fan funerais polas vítimas agora do Porriño. E teñen a jeta impresionante de decir Feijóo que agora o que hai que facer é que os feridos se curen canto antes, con unha sanidade que eles están desmantelando paso a paso. Eso é delincuencia. Cando están no poder xente que carece absolutamente de escrúpulos, xente que carece absolutamente de alma, que se comporta como auténticos androides, o que temos que facer os cidadáns é exercer como cidadáns para unha batalla que é unha batalla ética e moral antes que política. Eles son os que apostan polas características, os ingredientes máis ruíns da condición humana que hai. Nós somos os que apostamos pola honestidade da xente, pola xente de ben, pola súa honradez, pola súa dignidade. Eles apostan por exercer o poder sin ter en conta para nada o dereito democrático a exercer a soberanía, tanto nacional como individual. Eles compórtanse como auténticos dictadores. E nós organizamos en Marea a partir de artellar e enfiar toda unha pluralidade diversa da xente que se sentía desasistida aos partidos convencionais para dotarnos dunha ferramenta que agora ten que chegar o 25 de setembro a termos a maioría no Parlamento de Galicia, a sermos alternativa de goberno, a desplazar, a votar, a escorrentar como ratos do flautista de Amelín
a toda esta mafia de San Caetano e da Xunta de Galiza. E por eso, que mellor que ter como candidato á presidencia da Xunta de Galicia e a liderar esa maioría parlamentaria a un magistrado honesto e incorruptible que practicou a xusticia nas súas sentencias contra o poder despótico, que anulou decisións absolutamente inxustas. Como non se vai votar a quen xa loitou polos cidadáns na magistratura, no lugar de algúns que fan macarradas tales como aconteceu coa muller esa enganada, estafada, en rigor, violada por el Baltar, hijo, e que por riba parece que era quen lle correspondía a carga da proba. Por lo tanto, temos que ter en conta que a nosa loita é infantería frente ás divisións Panzers, frente á aviación de guerra, frente á artillería todo o poder, pero que esa infantería gañou nas mareas municipais e vai volver gañar agora da man e liderada por Luís Villares, o magistrado en excedencia que sempre fixe sentencias pensando en que a xustiza está por riba dos enguedellos das leis. Esta é a miña mensaxe. Paso a palabra ao mellor alcalde de Galicia. O alcalde que está na montaña, o alcalde que está reorganizando e rexenerando o monte, o alcalde que está organizando, leva organizando a recolleita da castaña para que non sexa vendida a 4 pedras e autoorganizar os labregos para que efectivamente non sexan unha especie en vías de extinción como pretende Núñez, Frijol e compañía. Ese home é o que vai suceder agora aquí no uso da palabra e eu pido un aplauso para él. E volverémonos ver en Dorenos o 25 e o 26 faremos festa grande porque isto vai continuar despois para construir a ferramenta definitiva e estable que faga realmente a ruptura con todo este réxime corrupto. Pero primeiro temos que chegar ao Parlamento e á Xunta de Galicia, nada máis. Bueno, moi bo día a todos. Tremendo papelón que me toca ahora intervir despois do mestre Beiras e despois desas verbas que me acaba de dedicar. Eu son David de Manzaneda, o meu nome é David Rodríguez Estévez, son ex-alcalde, aunque algún ainda me quería ter de alcalde agora. Alcalde do meu povo, músico, cooperativista, labrego, son bombeiro forestal e son pai tamén. E a partir do día 25 de setembro, pois espero ser xunto con Luís Villares, de presidente da Xunta de Galicia, acompañando a Ángeles Cuña, a Eva Gutiérrez, a Xosé Manuel Pérez Bouza e a moita xente que está na lista. Espero ser parlamentario e botar unha mão para impulsar as políticas que racharán con anos de desgoberno do Partido Popular no noso país. Como músico, pois pensei que sería caído comezar este meeting dedicándolle unha canción a Núñez Feijóo. Pero os Cuchufellos, que é o grupo no que eu toco, non temos ningún narco corrido así ensayado. Polo que o único que lle podemos, o que lle podo dicir no que a música se refire é que vaya que a música a outra parte. Como cooperativista, creo nunha economía no que primen as persoas e o fin social sobre o capital, a promoción da solidaridade interna entre os traballadores e as traballadoras e, por extensión, co resto da sociedade, o compromiso co desenvolvemento no local. Como bombeiro forestal, volvín a ingresar outra vez no servizo este xoves, o día 8, levaba 6 anos en excedencia por ocupar un cargo público. E no meu regreso, pois observo con raiva e impotencia e preocupación que o servizo está nun estado de desmantelamento inimaginable a favor das privatizacións das empresas amigas do señor Feijóo, que despois lle pagan as campañas. Como candidato número 2 de Marea pola provincia de Ourense,
logo de chegarme outro día ao Val de Monterrey a ver un lume que estiven apagando eu no ano 2005, solo 11 anos despois, e depois de observar que non se fixo absolutamente nada nese monte, non podo parar de pensar nas compañeiras e nos compañeiros que estes días están a loitar para entallapas ao longo de toda a provincia. Dende aquí quero mandar azos e forzas a esta xente. Darlle forzas para que baixen o pallastro con raiva e que pensen que outro tipo de xestión forestal vai a ser posible a partir do día 25 de setembro con Luís Villares de presidente. Por último, quero falar tamén como pai de dúas nenas, non quero caer en sentimentalismo, tampouco facer frases efectistas, non? Como fixo como la niña de Rajoy. Penso que as miñas nenas son reais, nenas que viven e medran e xogan no rural, que van a un colexio público e que son a semente do mañá como as nenas e os nenos do Carballiño. Para elas pido un forte aplauso, por favor. Decía días atrás ao pé da Burga, cando presentamos a candidatura de En Marea por Ourense, que non podíamos permitir ningún día máis na Galiza os continuos ataques do Partido Podre, como ben di o Mestre Beiras, a nosa cultura e a nosa lingua, a prostitución dos nosos símbolos de identidade e a merma da nosa autoestima como pobo. Únose ao anterior a emigración das nosas xoves, o ermo demográfico na nosa provincia, como ben explicaba Lucía, os ataques sistémicos que está sufrindo o noso agro, a nosa gandeiría, a nosa contorna natural, xunto co noso patrimonio natural e inmaterial. Fai falta un día inteiro para enumerar as desfeitas de Feijóo durante estes últimos 7 anos. E somos conscientes de que outros 4 anos co Partido Popular no Parlamento de Galiza deixaríanos xa non na UBI, senón na morgue directamente. Está na nosa man revertir esta situación, mas para elo compre que enchamos de contido as nosas propostas, porque se de historia se trata, a nosa historia vamos a escribila nós. Din de nós os estómagos agradecidos do clan Baltar, este das mareas, son un perigo e unha ameaza para as institucións. Segundo os datos do Instituto Económico Ourensán, dependente da Diputación de Ourense do Norde, o Concello de Manzaneda foi o 5º Concello da provincia en xeración de emprego. Din de nós os voceiros do Partido Podre que este das mareas vanos endevedar e vanos a conducir á ruína. Por iso, cando consultamos tamén os datos do Norde, o Concello de Manzaneda leva 6 anos con débeda cero ás institucións bancarias. Que, ollo, con isto tampouco quero caer na demagoxia de Feijóo, que temos que cadrar os números. Se nos debemos de endebedar por un bon investimento que vai ser productivo e vai xerar emprego e vai fixar poboación, debémoslo de facer. Din de nós aqueles que en vez de corazón teñen no peito unha táboa de Excel, que este da Marea non son quen de xestionar os servicios públicos. Por iso, mentre o señor Feijóo puxa a disposición de empresas, de amigos e familiares e xestión de centros, de xeriátricos e centros de día, o Concello de Manzaneda ten hoxe a única residencia de toda a Galiza que está xestionada polo Concello. Coa actual equipa de goberno, co novo alcalde que vai entrar o próximo luns, Félix. Dixeron de nós, aqueles cuxa moral se mide en hectáreas de monte queimado, que se da Marea só venden fume. Por iso, nos últimos exercicios orzamentarios da Xunta, investiu unha media de 121 euros por habitante en materia de servicios sociais. E os concellos galegos non máis de 45. Mentras tanto, alá arriba, na montaña, a nosa vocación foi a de poñer as institucións ao servicio das persoas, que é algo que o noso candidato Luís Villares está a demostrar estes días. E chegamos a un gasto de 650 euros por habitante. Como vedes, hai moitos que moito falan de nós, porque eles pouco ou nada vos teñen que dicir nestes momentos. As nosas propostas e a súa formulación atravesaron unha serie de fases ata que concretar no día de hoxe conforma unha sólida alternativa en clave de ruptura co desgoberno do señor Feijóo. Todo elo fixo de nós o que somos hoxe, herdeiros dunha tradición de esquerda que fixo apoloxía da derrota e creou a cultura de resistencia ao seu redor.
Somos en setembro de 2016 o encello dun pobo que mama do delegado daqueles que dende o Monte Medulio, nas loitas hermandiñas, nas loitas forais, no monte da Edreira de Chandrexa de Queixa, deixaron semente de vencer. Hoxe, sen medo e arroupado con vos, dígovos que desta vamos a vencer nós. E agora, deixo vos que a candidata número 1 para a provincia de Ourense, candidata que vai levar por estandarte, levar as nosas propostas ao Parlamento da Galicia, unha persoa que pensa en galego, que fai cultura en galego para todos nós. Deixo-vos con Ángeles Cuña. Moitas grazas. Bueno, é unha honra compartir este día con xente referentes tan especiais para todas nós. É unha honra, é un placer. Bueno, vou empezar facendo unha fotografía. Unha foto dunha serpe, Ourense. E entón, nesa foto, que hai? Que temos en Ourense? Pois temos unha foto dunha cabeza. E na cabeza estamos a cabeza da provincia máis pobre, non de Galicia, de toda España, a máis pobre. Pobre, xa matizarei. Temos na cabeza o índice maior de paro, de migración, de abandono. Isto non é unha fatalidade, queridas, non é unha fatalidade. Isto ten unha causa. Temos que mudar a pel da serpe. Temos que mudala e podemos mudala. Por que de 300 e pico mil habitantes que ten a provincia, 100 e pico están en perigo de pobreza? E moita xente en perigo de pobreza extrema. Porque non é unha maldición que haxa nenos desnutridos. Iso non é unha maldición divina. Iso ten causas. Eu estou reflexionando moito... Perdón, dá igual a chuleta, voume defender como poida. É que me dixeron 15 minutos, voume adaptar aos 5, non? Entón, ben, non é casual, non é un porque sí. Non estamos no nivel máis angurioso de moitas cidadás que viven mulleres labregas, porque falemos tamén das mulleres labregas que non teñen a propiedade das terras, o mellor non figuran como propietarias, pero que levan mantido toda a vida un peso moi grande asimilando cuns sombreiros fortes. Non son vacas mansas, non son mulleres resignadas, ninguén de nós estamos resignándonos diante dunha situación que ten causas, que ten motivos. E ese motivo é o exilio, o abandono, o que nos someteu o PP todos estes anos que leva gobernando, mirando para outro lado, gobernando para mirarse os propios embigos, con unha boca inmensa. Eu imagino, vemos, unha boca inmensa, chea de que? De voracidade, de cobiza, insaciables. É como a lenda de Robin Hood ao revés, non? Parece que temos que sacarlle os pobres para darlle os ricos. Entón, o 1% máis rico, e o resto da nosa poboación empobrecéndose cada vez máis. Entón, cando dicimos hai unha causa, hai tamén datos concretos. O 55% da promedio de idade da nosa provincia é de 50 e pico anos. Se falamos das etapas da vida, que pasa cos pequechos? Os pequechos, no rural sobre todo, están perdendo postos de traballo nas escolas. Postos de traballo os profesores. Quen pode pagar 300 euros de libros? Quen pode pagar en primaria? Por que a nosa provincia que máis abandona os nenos con necesidades educativas especiais? É onde máis se reduciu os traballadores na nosa provincia. Porque non interesa que esteamos formadas, non interesa que sexamos libres. Claro que non. Entón, sabedes onde se recortou máis? Porque sabemos o que se recorta na sanidade, sabemos o que se recorta no ensino, entre 13 e 18%, unha barbaridade. Pero sabedes onde máis se recortou? En cultura, o 55%.
Entón, cando falamos de cultura, falamos de traballadores tamén e de usuarios. Non falamos de cultura como evento económico, non. Falamos da cultura do común, do ben común, da cultura que todo o mundo ten dereito, é un dereito universal, que nos fai libres. Pero por iso tamén recortaron. E por que recortan? Porque hai moita xente tamén no campo da cultura que está na franxa da pobreza. Non o parece, pero é real. E tamén, sabedes onde recortaron moitísimo? A nosa comunidade é a terceira en feminicidios de toda España. A terceira, amigas. A segunda xa. Grazas pola información. Pois iso hai que revertilo. E hai que revertilo porque recortaron en prevención. Claro, se o teu home te maltrata os sábados, non chames porque non hai ninguén, nin os domingos. E pola noite tampouco, sabes? Aí recortaron un 20 e pico por cento. E nas mulleres con perigo de ataque real, un 40 e pico por cento. Estes recortes non son porque sí. Isto dá o pulso inmoral, indecente, o pulso sen conciencia. Se falaba de, en vez de un corazón latexando, ladrillos. Sí, ladrillos, claro. Hai que dimensionar outra calidade de vida. En Mareas, escoitade as ondas do mar, amigas, mariñeiras, mariñeiras de río, mariñeiras do mar. Están medrando, medran moitísimo. Hai marea, e en Marea hai solucións a todos estes problemas, porque hai priorización da pobreza, hai priorización das mulleres, do ensino público, da sanidade pública, e coidado, e asistencia, e prioridades moi claras, capacidade, solvencia, decisión, querencia e entusiasmo. O 25, xogámonos o futuro. Hai marea, hai marea, hai marea e medra, medra e medra. Eu sempre digo que o mellor capitán desta nave é Luís Villares. É un capitán sen medo, é un capitán honrado, é un capitán coherente, un capitán competente, é o mellor capitán e doulle a él a palabra. Grazas. Bos días, amigas, amigos. Comezamos hoxe a caravana electoral de Marea por todo o país e queríamos comezala nun doble sentido, explicando que era o que tiñamos e que é o que queremos, explicando que é o que fomos, que é o que a onde nos levaron e a onde queremos camiñar nós. Queríamos exemplificar a destrucción que o Partido Popular deixou nun pobo digno, nun pobo decente, nun pobo traballador, nunha cidadanía que loita por sair adiante a pesar do seu goberno. E tiñamos dificultades para escoller o sitio, porque fixeron tantas falcatruadas en todo o país que nos era difícil escoller onde empezar para exemplificar a desgracia que supuxo o Partido Popular durante estes anos e para exemplificar como nós queremos andar un novo camiño de futuro e un novo camiño de ilusión e un novo camiño que nos leve a todas e a todos a vivir mellor, con algo máis de oportunidades para ser algo máis felices na vida. E finalmente decidímonos por Ourense, decidímonos polo Carballiño. Explicábamoslo esta mañá, decidímonos por Ourense pola evidencia do descoñecemento e da despreocupación que Feijóo ten polos problemas de Galicia que se evidencian en Ourense como o mellor dos exemplos, e particularmente no Carballiño, coincidindo casi no espacio físico cos lugartenientes de Feijóo na propia vila. Un Feijóo despreocupado completamente dos problemas de Galicia, descoñecedor dos problemas de Galicia hasta o punto de vir a renunciar un parque acuático o mesmo día que se queimaban todos os montes arredor de onde lo estaba anunciando. Do parque acuático o único que esperamos é que polo menos podan aterrizar os hidroavións. Iso é o único que esperamos do parque acuático de Feijóo, que non será grande abondo para lavar todas as vergonzas das que se leva feito aquí en Ourense.
Un Feijóo que se paseaba impunemente presentando ese parque acuático do Gachete dun Baltar, que funciona hoxe como lugarteniente, como señor feudal que segue exercendo o dereito de pernada, como na peor época medieval. Eranos difícil escoller, no obstante, pero parecenos que estes dous podían ser dos puntos de arranque exemplificando quen son eles e quen somos nós. Pero antes diso, permitídeme que comece de outra forma, porque é o inicio de campaña, é o inicio de caravana, e, polo tanto, o inicio dos mítines. Este é o noso primeiro mítin. É o meu primeiro mítin, non só nesta campaña, o primeiro mítin na miña vida. E entón, como dicía Copla, a raíz do toxo verde é moi mala de arrincar, os amoriños primeiros son moi malos de olvidar, e os primeiros mítines eu creo que é algo que non se esquece na vida. Por eso é un placer compartir con vos a honra de ser o representante de En Marea, para presidir a dignidade deste país, a recuperación da dignidade da vida política, a recuperación da honestidade, a recuperación da autoestima, a recuperación da decencia para a política que nos negaron durante todos estes anos de plagas. Non foron 7 días de plagas bíblicas, foron 7 anos de plagas populares que queremos superar. Por iso é unha honra empezar hoxe aquí con vos este periplo. Como os amoriños primeiro e os mítines primeiro son moi malos de olvidar, lembrarei simplemente nun minuto o meu primeiro mítin. E foi alá polo finais do mes de setembro de 1993, no instituto daquela cinta chamado Masculino de Lugo, no Lucus Augusti. O que eu me escapei, porque na casa non me deixaban ir aos mítines. Foi unhas primeiras falcatruadas que fixen na casa. Escaparme para vir a ver o maestro Beiras. Finais de setembro de 1993. Beiras iba polas vilas, polas cidades do noso país, traéndonos ilusión, amosándonos que era posible acabar caer a fraga, que era posible acabar con esa desfeita popular. Acórdome baixar el pola escaleira, vir polo salón de actos do Masculino e pararse ao meu lado. Foi casualidade na vida, desde logo. E eu estaba ali pelo rechiño. E el fixome así e dixo: "Que, rapaz?" 23 anos despois, é un prazer, é un orgullo, é unha honra poder seguir os pasos do mestre, poder seguir os pasos do profesor, poder representar a dignidade dun mestre, dun profesor, dun compañeiro, como dixo Cabanillas, dun irmán de loita. O irmán de loita pola dignidade do vosso país, que espero representar ca mesma dignidade que el durante todos estes anos leva facendo e seguirá facendo, porque é o noso referente, é a nosa guía e é o motor ideolóxico, o motor teórico dun movimento que nos leva engallolado a todos e a todas, nos leva seducido para dar pasos adiante na construcción da unidade popular, na construcción dun proceso que pasa de indignación ao verdadeiro compromiso con o noso país. Para mí non foi difícil dar este paso. Sí, eu era magistrado no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, sí, pero non me importou deixar a toga constatando que había injustizas que unha sentenza non podía resolver, que unha sentenza non podía amañar, porque había leis injustas. E había gobernos injustos, e iso non se podía reparar cunha sentencia, era necesario cambiar as leis, e era necesario cambiar as políticas. Por iso non foi difícil dar un paso de compromiso, acompañado de tan boa xente, acompañado de tan bo equipo. Deixar de ocuparme do que era legal ou ilegal para poder ocuparme por fin plenamente do que era xusto e do que era injusto. Hai xente que nos intenta confundir con isto, pero nós nos confundimos. Non nos confundimos. Xa nos lo enseñou Castelao, fai alá 90 anos, no álbum Cousas, cando falaban o labrego e o cacique. E o labrego decía o cacique: "Vostede ten moito dereito,
pero eu teñolle razón. E iso é o que temos nós, razón. Temos unha razón, por máis de que nos intentasen convencer que había leis que non podíamos superar, temos razón a pesar de que había corsés que nos decían que non podíamos superar. Porque o exercicio de indignación cidadá que como país levamos exercendo durante estes últimos anos, que non é máis que consecuencia, como dixo David, dunha inercia histórica na que levamos toda a vida, toda a nosa historia, pelexando por sobrevivir. Derrubar os castelos na época irmandiña, rematar cos foros na época agrarista, recoller o chapapote para evitar que entraran nas rías con nunca máis. E agora tamén nós plantarnos diante dos poderes económicos, plantarnos diante desta xente que sigue levando como bandeira a deslealdade ao seu propio país, o desinterese e a destrucción dos seus sectores básicos, desprotexendo completamente a cidadanía nuns tempos de crise cando eles tiñan que ser aqueles que nos amparasen. Non somos máis que herdeiros de toda esa tradición histórica, non somos máis que continuadores protagonistas dun país que loita por sobrevivir, un país digno e un país decente gobernado por xente pouco digna e pouco decente. Por iso en Marea se presenta hoxe á sociedade galega neste inicio de campaña electoral como un proxecto que quere traer a dignidade, o compromiso, a honestidade, a rebeldía e a competencia para gobernar as nosas institucións. Un proxecto de síntese que recolle o mellor dos movementos políticos sucedidos en Galicia nos últimos anos. Un proxecto en Marea que foi capaz de recoller a síntese das coalicións experimentadas anos atrás, con AGE, con En Marea como coalición. As coalicións demostraron que era posible tecer espacios de entendemento entre partidos políticos cando o corpo social estaba perfectamente sincronizado e sintonizado alrededor dos valores fundamentais. As marchas da dignidade nos recordaron que o pan, traballo e teito eran principios esenciais que nos podían unir. E as organizacións políticas galegas entenderon que era posible crecer ese entendemento, derrubar muros de incomprensión para tecer lazos de unidade popular feita unidade política no ámbito da coalición. E en paralelo, vós todas demostrastes que o compromiso non se exercía na casa, o compromiso exercíase fora da casa. Por eso xente como Lucía, que hoxe representa o mellor dos movementos estudiantis, dos movementos sociais, do cidadanismo no seu propio ámbito, no seu propio lugar, expresades o compromiso máis próximo. Os movementos cidadanistas, as mareas municipais, demostraron que era posible plantarse e plantar cara fronte uns poderes que exercían e se comportaban como verdadeiras mafias no local e no nacional. No ámbito local temos moitas mareas que xa conseguiron arrombar con todos eses desgobernos de corruptos, como era o caso de Santiago hasta que chegou Martiño Noriega, con 3 alcaldes diferentes, todos imputados por corrupción, e veña roubar. Somos o país máis rico do mundo, todo rouba e nunca se acaba. Demostramos que era posible acabar con todo eso barrendo cunha marea viva. E quen di Compostela di Coruña, ou calquera outra das cidades do país, ou das cidades e vilas, porque xa son máis de 100 as mareas municipais que compuñan a Gran Marea galega que constitúe este proxecto de En Marea. Fomos capaces de demostrar que era posible de tecer lazos de solidaridade con máis próximo. Que foron as asambleas municipais? Foi o compromiso, a solidaridade no máis próximo, a solidaridade no urbano, na vila, na aldea, no lugar. Nós somos sensibles ao sufrimento dos demais. A diferencia do goberno popular, nós sí que sufrimos cando sufren os demais. Non somos quen de salir á rúa e mirar a xente a cara e pensar que non teñen as mesmas oportunidades que a nós, que non teñen os mesmos servicios sociais que a nós, a mesma sanidade, a mesma educación, que a xente pase fame, que a xente seña desafiuzada das súas casas. Non fomos capaces de aturalo, por eso nos indignamos. E levamos indignados moito tempo, pero a nosa indignación deu lugar ao compromiso por transformar, ao compromiso por tomar as rúas para despois tomar as institucións, en nome da decencia, en nome da dignidade, en nome da xustiza, que queremos para todas e para todos, como un país de iguais, como un país de iguais. E de aí nace En Marea, na síntese desas dúas correntes, desas necesidades políticas comezadas a resolver nos últimos quinquenios.
No último quinquenio no que como galegas e galegos fomos referente político estatal e internacional, tecendo primeiro os espacios de coalición Comunidade Popular e, en segundo lugar, poñendo en marcha un cidadanismo cívico, un cidadanismo municipal que foi capaz de romper esta xente das institucións. E en Marea sintetiza unha e outra cousa. Por iso o proxecto político de Marea é unha ferramenta política útil que ven para quedarse e que é a síntese de todos os movementos rupturistas ca mafia, rupturistas ca corrupción, rupturistas co desinterés, rupturistas ca privatización, rupturistas co desencanto. Eso é en Marea. En Marea son dúas cousas. En Marea a construción dun proxecto nacional para Galicia e a construción dun proxecto baseado na democracia e na xustiza social. Un proxecto nacional para Galicia. Todas as correntes que concorren en Marea acordamos que é o noso país. As correntes nacionalistas, o republicanismo, o federalismo, a plurinacionalidade, todos sintetizamos a idea de país, a idea de nación como idea de solidaridade, a idea do pasado, pero tamén e sobre todo a idea de futuro. A idea dun pasado histórico que nos evoca a supervivencia e seguir para diante a pesar das botas que nos puxeran en riba. Que nos evoca unha cultura moldeada ao cabo do tempo, que nos transformamos e modernizamos e adaptamos e vivimos e disfrutamos como nos traslada sempre Ánxeles Cuña. Boa representante, digna representante, por certo, desta cultura, e aquí paro un segundo para facer propaganda, de Ánxeles Cuña, que sabedes que dirixe Sarabela Teatro, que levou onte o premio do público ao mellor grupo teatral no Festival Galego de Teatro no Carballiño. O noso país é cultura. O noso país é cultura, non é cultura morta, non é a cultura que está encasquillado nun museo, é a cultura viva, é o recoñecemento do público, que vai ser o recoñecemento que teño o día 25, Ánxeles e toda a candidatura de Marea, o recoñecemento do público, porque o único recoñecemento que vai ter o Partido Popular a partir de agora son as enquisas que cociñen eles pola súa conta de risco hasta o día 25, pero o día 25 non vai haber enquisa que valga. Proxecto de país, historia, cultura, lingua. Lingua que nos ven dada, lingua que modelamos, lingua que disfrutamos, ou lingua que como Partido Popular prohibimos. Non esquezades que a día de hoxe está prohibido explicar as matemáticas en galego no noso país. Non o esquezades. A nación, a país, é o pasado, é todo o que nos ven dado, pero é sobre todo o futuro. Para a nosa construción dun proxecto nacional é a vontade de convivir xuntas e xuntos, de construir un país conforme uns valores que nos unen. É un proxecto de convivencia, e como calquera proxecto de convivencia ten que estar asentado na solidaridade, porque nós non concebimos o país de forma que nos seña solidaria. Compartimos unha serie de valores que queremos realizar como sociedade, algúns deles que nos poñen en común cos demais nacións do Estado e de Europa. A sensibilidade social, non deixar a ninguén atrás, concebir o todo social como un espacio de encontro, de solidaridade. E despois tamén a realización de algúns valores que temos en comúns como galegos e galegas e para solucionar os problemas que a nos atinxen especificamente como galegos e que solamente poden ser solucionados se son concebidos en clave nacional, como é rematar ca inversión da pirámide demográfica, acabar ca implosión demográfica na que nos teñen sometidos, pola creación dunhas condicións que fan imposible, fan inviable, conforme noutras latitudes a vida normal neste país. Para acabar cun modelo productivo que nos está condenando a un abandono do rural, a un abandono do interior, a un abandono incluso do país, a unha insolidaridade a que nos leva sometido o goberno que leva exercido todo o goberno durante estes anos. Para nós, o país, é construir este espacio de solidaridade. Unha solidaridade na que intentamos o país como totalidade, onde todos teñamos os mesmos dereitos, no interior, na costa, no urbano, no rural, e onde non discriminemos, porque todas e todos temos os mesmos dereitos, con independencia do lugar onde vivamos. Sí, con independencia do lugar onde vivamos e con independencia de a quen votemos, porque Marea se compromete desde o momento do seu nacemento a acabar cas políticas sectaristas, a hora de distribuir os cartos públicos e a hora de establecer axudas, convenios e desenvolvemento do país. Queremos no país como integridade, por iso non imos discriminar nos concellos que nos voten dos que non nos voten.
que serán poucos, pero non imos discriminar nin uns nin outros. Porque galegas e galegos somos todos. O país como integridade. Por iso concebimos o país desde o punto de vista tamén da ordenación do territorio e o levamos anunciado todos estes días, anunciando o noso programa de goberno, o noso territorio, a estructuración completa do noso país en espazos urbanos, metropolitanos e en comarcas, a comarcalización completa de servicios, de abaixo a arriba das infraestructuras, tanto por estrada como por ferroviarias. Por eso reclamamos, dentro do réximen de autogoberno, o reforzo do autogoberno mediante a transferencia das competencias para poder crear unha compañía galega de ferrocarrís, establecer un servicio galego de cercanías que comunique comarcas e espazos urbanos e espazos metropolitanos para que os camiños de ferro deixen de ser camiños baldíos, obsoletos. E non podo deixar de aproveitar a ocasión para mandar a mensaxe de solidaridade e de condolencia de Marea con relación ao accidente de onte do Porriño. Tempo haberá para facer outras valoracións, pero hoxe simplemente esa doble mensaxe. Como decía, o establecemento dunhas comunicacións non solamente de infraestructuras por estrada, sino tamén de carácter ferroviario que vertebren o noso país, os espazos urbanos, os interurbanos e as comarcas, con un plan galego de mobilidade que reestructuren as liñas de servicio público de bus para que as comarcas estean internamente ben comunicadas cas cabezas de comarca e cas subcomarcas, e a boa comunicación entre as comarcas e os espazos urbanos e interurbanos. Ordenación do territorio e tamén o establecemento de servicios comarcais, de ámbito sanitario, de ámbito educativo, de ámbito asistencial, para que todo o mundo saiba que nunha distancia razonable, en un tempo razonable, vai ter acceso a todos os servicios esenciais, para que ninguén teña que marchar do lugar onde vive para poder levar os seus nenos ou as nenas ás escolas, para que a xente non se vexa desasistida sin un centro de atención primaria ou sin unha atención especializada de primeiro momento, para que ninguén que está na casa teña perda de servicios simplemente por ser dependente dunha aldea e non no centro dunha grande cidade. É dicir, para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades para vivir con dignidade, con independencia do lugar onde vive. Esa é a nosa idea de país. Esa é a nosa idea de país. Nós construímos país así. E construímos o país en dúas claves, de democracia e de xustiza social. En clave de democracia, non nos abonda votar cada 4 anos. Queremos participar máis, queremos ser donas e donos da vida política e donas e donos da política institucional. Por eso necesitamos varias cousas. En primeiro lugar, defendemos a democracia deliberativa. Democracia deliberativa significa poder opinar, poder falar, poder intercambiar as nosas ideas, os nosos pensamentos con liberdade. Por eso non nos conformamos en como se goberna hoxe a Televisión de Galicia, que é unha televisión manipulada completamente para os intereses do Partido Popular. Non nos conformamos por iso, e por iso, a partir do día 25, creemos un sistema de radiotelevisión galega repensado para garantizar a pluralidade informativa, a pluralidade de formación de opinión e que reflicta tamén a pluralidade que existe na base social, non como a hoxe, que funciona como un panfleto do Partido Popular. Algo que é comprensible, por outra parte, porque tras o desmantelamento do seu sistema de financiamento ilegal, no caso Bárcenas e no Sobres B, viron radicalmente reducidos os seus ingresos, razón pola cal teñen que botar mao dos medios públicos para complementar a actividade privada que non poden facer pola súa conta. En nome de Feijóo, gracias por esa solidaridade. Pa que vexan, En segundo lugar, democracia participativa. Queremos máis implicación social na vida pública, por eso garantizaremos unha maior posibilidade de intervención á hora de elaboración das leis, na hora de elaboración das políticas públicas e na hora da avaliación dos resultados das políticas públicas establecidas polo goberno. E democracia económica, porque senón pasaríanos, como decía Luchani, o poder antisoberano acabará con todos nós. Teremos un Parlamento Nacional que non valga para nada, como fixo Feijóo. Sabedes que intentaron colarnos a Venezuela na campaña electoral. Viñeron un día a facer unha pregunta: "Usted non lle preocupa Venezuela?" Dixen: "Claro que me preocupa Venezuela e non me va a preocupar." De Venezuela preocupanos como galegas e galegos que deixaran escapar o aforro a mans dunha multinacional venezolana para deixarnos sin posibilidade de capitalizar investimentos. Que as plusvalías que xenera o aforro das galegas e galegos xa non quedan en Galicia, quedan nunha multinacional venezolana. Claro que nos interesa Venezuela. Que veñan por outra.
Xustiza social, e con isto vou rematando. A xustiza social para nós é a redistribución de renta e riqueza. Sí, redistribución de renta e riqueza. Anunciámoslo moi ben, dunha forma que se entende moi ben na nosa campaña electoral, no noso gráfico, con 3 vasos de auga, un cheo de auga, outro mediado de auga e outro case sin auga. E todos para vivir ben necesitamos beber a mesma cantidade de auga. A xustiza social é non encher máis auga en quen ten o vaso cheo, en botar un poquinho de auga que non ten mediado, en botar moita auga no que casi non ten. As desigualdades sociais non son desigualdades naturais. As desigualdades sociais teñen causa, non son casuais, son causais. E por iso en democracia os gobernos, as institucións públicas están para intervir nas desigualdades sociais e acabar con elas, para palialas, non para privilexiar a ninguén, sino para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades. Eso é como nos entendemos a acción pública, eso é como nos entendemos a política, eso é como nos entendemos a xustiza social. Darlle a todo o mundo as mesmas oportunidades para que todo o mundo poda ter o mínimo do esencial en igualdade de condicións, para que todo o mundo poda beber a mesma auga. Eso é para nós a xustiza social. E iso será o que fagamos a partir do día 25. Levar a xustiza social e a dignidade das nosas institucións. Fronte un Partido Popular, fronte un Feijóo que estaba cansado do país, tan cansado estaba que estuvo facendo pre-campaña sentado nun banco. Home, se estás cansado, vaite. Vaite que nadie te obriga a estar aquí, vaite. Por iso nós estamos en pé, porque non estamos cansos. Que se quería ir un segredo a voces, non revelamos nada. Se quería ir a Madrid, isto non é o caso a Pemex. Pois vaite, se te queres ir, vaite, pero non veñas con imposturas a decirnos que queres ser presidente. No, tú eres candidato a conselleiro delegado dunha empresa. Candidato a Madrid, pero non te deixaron. Pero se te queres ir, colla maleta e vaite, como decimos de Lugo, e di que vas da nosa parte. Xa verás que ben te tratan. Claro que vai ir da nosa parte, porque o día 25 imolo facturar, como facturou ela tanta xente, que podemos encontrar máis mocidade nos aeroportos galegos que traballando nas nosas vilas e cidades. Imos acabar con esa idea destruída do país que nos deixa el, con un país absolutamente privatizado e precarizado. A privatización da sanidade supuxo a empeora da calidade do servicio, a empeora da calidade do persoal, camas pechadas mentres hai listas de espera interminables, xente que non ten acceso aos medicamentos que necesita para sobrevivir, mentras eles seguen gastando os cartos nas súas falcatruadas. Miseria privatizada que leva a pechar unidades escolares no rural, mentras nos centros das cidades siguen abrindo unidades privadas concertadas, negándonos o ensino ás rapazas e os rapaces do rural, mentras eles siguen favorecendo un ensino sectarizante no ámbito privado. Un Partido Popular que non tuvo dor ningunha de deixar os dependentes e as dependentes nas casas sin atención, denegando injustamente prestacións a quen máis o necesitaba, sin ter conta que moitas e moitas de nós, e todos coñeceredes casos, cuidaste sin axuda de ninguén a xente nas vosas casas, e vistes como ta xente traballaba e o facía un verdadeiro esforzo, un verdadeiro traballo, sin ter recoñecemento público de ningún tipo, aínda denegando as prestacións simplemente para cadrar o déficit. De que sirve o déficit que a xente morrendo nas casas? De que sirve non ter déficit cando a xente non pode sair adiante? Nos acreditamos nun país máis xusto, acreditamos nun país no que as políticas públicas se leven a redistribuir o que hai. Sabemos que hai pouco, pero sabemos xestionarlo mellor. Estamos demostrando, demostrouno David, demostra David en Manzaneda, demostra Martiño Santiago, Xulio en Coruña, Jorge en Ferrol, demostra no día a día toda a xente que levou a dignidade das institucións e que estamos demostrando que o noso non é palabrería, o noso son feitos. E a partir do día 25 os nosos feitos será ser humildes, ser competentes e ser firmes na defensa dos dereitos das maiorías cidadáns, na defensa, en definitiva, do noso dereito a ser felices, do noso dereito a ter posibilidades de vivir con maior dignidade do noso país, en definitiva, que a axuda de todas e todos vós, que teredes que ser, a partir de hoxe, os nosos axentes, as nosas axentes, quen faledes ben, quen levedes no vosso entorno a mensaxe da Marea, para poder construir hoxe xa, e o día 25 e o día 26, entre todas e todos, un país máis xusto. Moitas gracias.